hai uns jeques e uns tal que viven con lavarouzas de ouro e ao lado pois está a xente morrendo de fame e vivindo na miseria. Esas injusticias que habría que cambiar. Claro, ahora mesmo desde a nosa perspectiva son un pouco utópicas, pero bueno, é unha proposta para que a mocidade que é que vai a dirixir o mundo dentro de 40 anos, pois que tome nota. A mí me gustaría comentar, porque eu lle dou clase a todos os grupos de ética, estamos en un traballo de educación sentimental, que traballamos un pouco todo o mundo dos roles, e agora estamos no mundo da sexualidade, e das relacións xa máis íntimas e máis persoais, non? E a mí me gustaría, porque na novela non está moi explicitado, pero sí que se apuntan cambios moi interesantes nas relacións entre homens e mulleres, porque hai un cambio evidente, non? Hai unha sociedade moito máis igualitaria, pero como esa igualdade que se plasma nas tarefas, nos roles, etc., como eso logo se vive nas relacións máis íntimas, na seducción, como seducen eses homes que xa son iguais, ou incluso a certos niveles inferiores, aquí tal como se plantexa na novela. Me parece que sería interesante tamén matizar ese tipo de... O aspecto da seducción aí non, a nivel de adultos non o toquei. A nivel de mocidade, que sí, hai unha relación entre os mozos, que claro, son 5 rapazas e 4 rapaces, teñen relación de afinidade entre eles, hai un que está enamorado de outra, e aí sí. En relación cos adultos, pois sí que, como dicías ti, na novela, pois as nais, todas as nais de todos os rapaces teñen traballos remunerados, exercen unha actividade remunerada. E os pais, algúns deles están na casa e fan labores no fogar. É un pouco darlle a volta á concepción que temos agora e que nos veñen transmitindo desde aí a cultura que temos herdada, de que a muller, incluso agora, hai pouco escoitamos o obispo este de Toledo, que di que a muller ten que volver a casa, que de traballar nada. Son esas barbaridades que a un non se lle entra na cabeza, non? Entonces, sí que me preocupou o papel da muller, como decía antes, que penso que o futuro o desenvolvemento da sociedade ten que vir da man da muller. De feito, se vedes agora mesmo, por exemplo, un listaxe de premios Nobel, todos son homes, casi todos, hai moi poucas mulleres. Os dirixentes mundiais todos son homes, hai 2 ou 3 mulleres, e algunhas non son moi edificadoras, pero bueno, aí está. Entonces, eu penso que hai que darlle unha volta a esta sociedade na que vivimos, e un deses cambios necesarios é potenciar o papel da muller na sociedade. E sí que no libro se reflite eso, hai escenas onde o que está a facer a comida é o pai, e a nai está traballando no ordenador tranquilamente, e despois tamén iso, as relacións entre nais e fillos, e fillas sobre todo. Hai unhas relacións entre adulto entre nai e fillas. O que quixen salientar é iso, é a madurez da mocidade. Hai conversas en que parece que o adulto é a filla e a nai é a que ten esas ideas tan de outra época. O problema das xeneracións, cada xeneración é diferente e nos vemos as xeneracións anteriores como máis... non somos capaces de adaptarnos. Igual que vos non seredes capaces de entender moitas cousas das que fagan os vosos fillos, nós agora mesmo non entendemos moitas cousas das que fagan os nosos fillos, o sea, vos. Entón, eu o que quixen aí era plasmar ou deixar reflectido o papel da mocidade, a madurez da mocidade dentro do ano 2044.
Parece algo interesante. Sobre todo agora que están nos medios de comunicación e na televisión se di que a mocidade non ten valores, non está desconectada, non ten interés en nada, que é moi pasota, e tal. Pois eu quixen darlle a volta e dicir, non, para min a mocidade é valiosa, de feito é a que vai construir o futuro. A novela está dirixida a mocidade. Todas as mensaxes que hai van para vos, que son esos que no futuro dirixiredes o país e o mundo. Alguna pregunta máis? Ustedes ninguna inquietude? Sí que teña moitas preguntas. Eu xa se lle esqueceron a todos. Dime. A mí chamou moita atención unha parte moi concreta, unha tontería. Unha tontería, que vi? Unha tecnoloxía social que teñen na casa e vese cando unha das nenas está desayunando, pois métese sin emulador, fai como que está na praia. Ah, sí. E iso chamou a atención porque podía coller a persoas que quixera e introducilas tamén. Creo que eso sería factible, vamos, que estiveran todas as casas sería ético, vamos, porque Si é ético. sería ético, claro. Bueno, As persoas que non teñen por que querer que vamos a ver, o que facía esa rapaza ten un simulador de realidade virtual, ten na casa un simulador de realidade virtual con holografías. Holografías é, pois, como un avatar, sabes? Sabes como, imagínate Second Life, ¿no? O avatar, e aí vai. O avatar é unha representación tridimensional, ou a holografía que eu imagino, é unha representación tridimensional, pero é virtual, non é real. Entonces, o que fai esa rapaza é que ten holografías, igual que ti o mellor podes ter no 20, pois, engadidos a esta, esas fotos, pois o que ten esta rapaza na súa máquina de realidade virtual son holografías dos seus amigos e de outras persoas que poden ter. O mismo que hai outra que polas mañáns se desperta escoitando a súa voz dándolle os bons días, non? Que hai outros que cambian a voz e ponen a voz do seu cantante favorito ou do seu actor ou da súa actriz, non? Entón, esta rapaza o que fai únicamente é coller unha bandexa onde pon todo o que vai a almorzar, pone no simulador virtual e métese nunha realidade virtual en donde hai avatares ou holografías dos seus amigos que serían como fotografías pero que se moven. Entonces ela construe toda esa escena e toda esa realidade ao seu xeito, pone en movimento e non ten nada de que é o que lle ves que non pode ser ético. Ter unha... Por exemplo, as persoas que ten realidad poden que non queiran, non sei, servir de desayuno. Pero o que lle sirve de desayuno é unha representación holográfica, non é a persoa. Non digo porque... É dicir, tipo de... pero é unha representación holográfica. Sí, pode ser que... Pero... igual que ti tes no 20, pois engadidos a varias persoas, non? E o mellor outras persoas, o que ti tes engadido no teu 20 pode compartir con outra persoa. O mellor a esa persoa que estás compartindo datos tampouco lle pode parecer ético que compartas. Pois aí, o que tratei era iso, de refletir unha forma diferente de interactuar en realidade virtual. Non era real, que de feito xa se vi, porque o zume que bebe é zume real, pero a persoa que llo dá non é unha persona real, é un holograma. Despois hai tamén nunha... Cando van a... Os rapazes, cando se dirixen ao lugar onde teñen que celebrar o aniversario, hai unha sala de espera onde do aparcadoiro
suben a peceira, un aparcadoiro onde están todos os vehículos, non? Onde teñen que ir o vehículo. En esa sala de espera hai un xogo de luces con hologramas que se moven, non? Iso, cando eu imaginei no ano 2004, pois iso non existía. Pero agora, non sei se vistes nas noticias, xa están en algúns aeroportos poñendo hologramas de... que son hologramas, son fotos que se moven, que ofrecen información. Entonces, o que eu imaginei para o ano 2044, que pode ser un pouco futurista ou un pouco... Eu penso que co avance da tecnoloxía pode ser totalmente factible. De feito, algunhas cousas se están vendo. Está claro que vai ser unha fonte de conflitos, non? A realidade virtual, precisamente como nova tecnoloxía. O digo un pouco para os que estades aquí, seguramente as liortas que teñades cos vosos fillos van vir porque os vosos fillos querrán conectarse ao simulador de realidade virtual e para vos iso non estará nada ben. Igual que vos conectades ao 20 e para os vosos pais que non naceron con esa tecnoloxía, pois iso non é o apropiado. Iso é sempre un conflito de xeración. Eu penso, sempre creo, vamos, que ao longo das nosas vidas, as 3 revolucións que vamos ver, bueno, vamos ver 2 avances, a domótica e a robótica, iso podemos catalogados como avances, e as 3 revolucións, unha xa pasou que é internet, a segunda vai ser a xenética, o século XXI vai ser o século da virusía, e a terceira vai ser a realidade virtual, que como ainda está por vir, non sabemos onde vai chegar. De momento temos realidade aumentada, pero o seguinte paso é realidade virtual. Eu que vos pronostico que para o 2044, que os vosos fillos virán ao instituto ou non, dependendo do como este o sistema educativo, para entón, haberá unha fonte de conflitos entre vos e os vosos fillos pola realidade virtual casi seguro, porque a nivel tecnolóxico está claro que para dentro de 10-20 anos, eso con toda probabilidade. Non vai ser unha tecnoloxía fácil para vos, porque non tedes crecido con esa tecnoloxía. Sí, iso é o conflito que pasa sempre. Nos non nacemos con internet, non nacemos con Twitter. É un conflito, sabes? Por iso, vos que non nacestes coa realidade virtual, será un conflito para vos e os vosos fillos, na vida. Pero bueno, iso dirá... Eu penso que para 2044. Sí, non? Comentelles, digo, eu o que plantesa na novela, incluso para antes. Para antes. Encontré un pouco do que decía Antón, pero claro, por suposto os temas sociais e políticos son máis lentos, é dicir, a tecnoloxía pode ser rápida... Posiblemente no 2044 siga habendo instituto e teñan que ir. A cultura avanza, cambia menos. Bueno, y depende de los cartos que se llenen de la investigación, claro. Pero bueno, creo que o tema da realidade virtual vai ser a vindeira revolución tecnolóxica despois de internet. Supoño que parte da ventaxa de ler ciencia ficción é que pode ir preparando a nosa mente para ese cambio e cando suceda. Que as novelas de ficción científica, a maioría, non todas, porque hai moito dentro da ficción científica, hai moito igual que en todas as novelas históricas, as novelas de costumes, as novelas realistas, non? Hai de todo. Pero hai moitas novelas de ficción científica que sí que prognostican ou avanzan o que pode acontecer no futuro, non? A parte, a veces dan ideas de por onde pode ir a sociedade, por onde pode ir o desenvolvemento social. Bueno, hai tempo para unha última pregunta. Alguén que se anime. Alguén matiz do libro. Alguén ten unha dúbida? Alguén quere comentar nada? Se estiverades conectados virtualmente a través do vosso avatar, seguro que facedes. Seguro que sí, pero si diante de todos. Tranquilamente. Entón, comento vos unha anécdota. Comento unha anécdota en relación cun apuntamento que ven aquí na parte de atrás do libro, na portada, que a lestes, que desde que fixen as presentacións do libro,
sempre houve xente que me preguntaba de que iba iso da conferencia da ONU do premio que me deran no ano 1981. Bueno, explico-vos un pouco como foi a cousa. Eu no ano 1971 era un rapaz de 17 anos, menos como a vos, un pouco máis, pero bueno, era un rapaz de 17 anos como a vos, e daquela, pois, estábamos metidos o mundo inteiro na Guerra Fría entre Estados Unidos e a URSS. Había un crecemento de armamento moi importante, estaban se rearmando, estaban distribuindo as bases de misiles orientados de un lado e de outro. Entón, no ano 1971, a ONU organizou unha conferencia mundial e alguén, non sei quen, ocorreuse a idea de que a mocidade, a xente máis xoven, pois se afastase un pouco deste rearmamento e pudiese ver o futuro dunha forma máis sin tanto conflito, non? Entón propuxeron que para esa conferencia que se iba a facer en Washington, pois que fose un representante da xuventude, da mocidade, un rapaz, para expoñer un traballo sobre como se podería aproveitar o espazo extraterrestre en lugar de mandando mísiles e teniendo satélites de observación e tal, pois de forma pacífica, non? Era o aproveitamento do espazo extraterrestre significaba fora da Terra, espazo que nos circunda, de forma pacífica. Para facer iso, claro, iban a elixir un rapaz de todo o mundo, non? Ese rapaz iban a elixir a ONU, collendo, a proposta foi que cada continente presentase dúas propostas, dous rapaces, que despois entre eses escollerían un. Entón, dentro de cada continente, pois, cada país tiña que tamén propoñer dous traballos, dous rapaces que fosen a competir. Entón, en España, pois, mandaron unha nota a todos os institutos de España, propoñendo que os rapaces fixesen un traballo sobre como se podería aproveitar o espazo extraterrestre de forma pacífica. Era un tema bastante complexo e bastante árido que a maioría da xente non tiña coñecemento. Entón, no meu instituto, que eu estudaba en Pontevedra, no Instituto de San Sánchez Cantón, pois para promocionar, para que a xente participase, para que os rapaces participásemos, pois organizaron un concurso interno. Bueno, pois vamos a dar o primer premio, ainda que todos os traballos tiñan que ir a Madrid, porque Madrid era onde iban a seleccionar os dous representantes de España, pois o instituto, para que a xente participase, pois vamos a realizar un concurso interno e aquí vamos a dar un premio, primer premio, segundo premio, tercer premio, que consistían, podes imaginar, en lotes de libros, ¿no? Pero, bueno, o importante era participar. Deron 3 premios e máis 5 accesis, ¿no? Mencións honoríficas. No meu instituto participamos, non sei se éramos 18 ou 20. E deron os 3 premios e máis os 5 accesis, o sea, en total 8 premios, e a min non me deron nada, non me seleccionaron o meu traballo. Pois eu pensei, boa lógica, que o meu traballo non servía para nada, ou para nada, por menos non tiña a suficiente relevancia, non? Como para poder ser merecedor do premio. A sorpresa foi cando chegaron todos os traballos a Madrid e entre todos os traballos de toda España, que había miles, pois elexiron o meu máis o de un rapaz de León. Entón, claro, quedámonos todos os mestres que avaliaran os traballos no instituto, sobre todo, pois con cara de que pasou aquí, non? En fin, entre 20 elexiron 8 e o meu non estaba, e entre miles elexiron o meu cando o instituto non o elexiron. Isto creou unha certa confusión. O que vos quero dicir con isto é iso, que cando teñades unha proposta e vos tedes algunhas ideas, que vos avalíen en determinado sitio non quere decir que
que vos digan que non quere decir que o vosso traballo non vale. O que veu a decir esta nota é que os criterios de avaliación que utilizaran no Instituto non eran os mesmos os criterios de avaliación que utilizaron en Madrid. Por lo tanto, o que para uns non era bo, para outros era estupendo. Por iso, non vos fiedes nunca de la opinión de un ou de outro. Se o vosso traballo vale, pois había. Llévalo a secretaría. Venga, chaval,